Ben, hoxe imos ver un espectáculo titulado O País do Pato Donald, que, aínda que o pareza, non é un espectáculo infantil para nada, senón todo o contrario, un espectáculo para adultos e que trata sobre a terceira idade. Imos ver, pois, que pasa cun home que está xubilado, que é viúvo e que é un pouco rexeitado pola familia. Estorba. E que facer con el? Entonces, o que nos pretendemos é que a xente se identifica con este vello, que vexa todos os problemas que ten, todos os sentimentos que ten no interior e que non é capaz de sacar a flote, en resumidas contas, o mal que o pasa. Este texto que nos fixemos ahora foi primeiro fixemos fai 7 anos, e éramos 3 actores, e nós ahora fixemos unha adaptación que por eso non se chama igual, inicialmente o texto era de Furio Bordón, un autor italiano, e que, bueno, que nos permitimos humildemente meterlle man e deixalo en 2 personaxes. Pois a verdade é que a obra fai exactamente hoxe, un ano que a estreamos, nas funcións que fixemos máis o ano pasado, menos este, porque xa sabemos todos que a cousa está moi mal, pero a obra nunca tivemos unhas críticas tan extraordinarias, sobre todo porque, bueno, está aquí a miña compañera Rosa Álvarez, que está estupenda, e é o que o diga ela, está funcionando moi ben. Nos estamos super contentos. A única pena que temos é que non tiñamos máis funcións. Só os vellos imaginan cousas que non han de pasar nunca. Inventan un futuro que non chegará e lembran un pasado que non pode volver. Para min é un escenario maravilloso. Quero dicir, ten altura, que iso é fantástico, quero dicir que a xente pode ver ben, que moitas veces hai problemas de que de repente os escenarios están moi baixos. Eu, ademais, que estou moito no chan, pois para min, desde egoístamente, desde a miña perspectiva, pois está estupendo, o sea que moi ben, moi contentos con este cambio que lle deron, e a posibilidade de que Noia teña 2 escenarios e 2 espacios para facer cultura, non? Iso é maravilloso. Mimáronte demasiado cando eras novo. Cando era novo non me daba conta. Pois non, eras fascinante, non te dabas conta. Creo que traballei no Liceo para aí moitísimos anos, xa desde que se fixo o teatro, se remodelou o teatro no Liceo, para actuar non volvín. Pero eu recordo vir aquí con aquel grupo mítico de Vigo Artello, ata non sei se estivemos aquí con aquela obra de Ferrín Celtas en Filtro ou algo parecido. Pero, bueno, teño idea de que sempre nos foi ben, sempre houve moita xente, e espero que siga habendo xente. Hoxe, por suposto. É a miña muller! Realmente nós, cando chegamos, topámonos cunha sorpresa, porque realmente o que é a caixa do escenario parece realmente un teatro. Xa non se ven os focos, hai varas, hai de todo, ten unhas dimensións do escenario considerables, que entra calquera tipo de espectáculo, e, bueno, a miñas felicidades ao Liceo, ou a quen lle correspondan, por esta reforma que o Liceo merecía. Con interese ou simplemente con curiosidade. Miraban tas mulleres, pero tamén os homes.